Pois ímonos acordar que hoxe é o día de Santa Bárbara. Santa Bárbara que protexía a xente, os campos, o cultivo, as leches, todo, todo, todo. Santa Bárbara bendita, que en el cielo estás escrita, guarda pan, guarda vino, guarda a la gente por el camino. Enseñábannos as avoiñas a rezar así. Estábamos pedindo a protección para nós, para os nosos e para as nosas terras e alimentos. Pois aquí temos o alimento espiritual, que é o noso, a festa da palabra e da música. Así que, querido Avelino, eu pouco máis teño que decir ca darlle as grazas a todos os que nos quixeron acompañar e que ti vaias alí onde o micrófono e nos digas, querido director, esas palabras que tes aí, para o día de Santa Bárbara, para falar do que ti tes que falar, como a ninguén sabes ti, ademais. Benvidos. Pois a cultura, a palabra, como dixo Mariña, dende todas esas maravillas que temos, e a irmandade e a amizade para min son o valor máis fundamental. Nós podemos, entre todos, como dixen en moitas ocasións, tratar de dicirlle ao mundo que somos diferentes, que somos un grupo que se axuda, que somos un grupo que non se poñen zancadillas uns aos outros, senón que tratamos de apoiarnos para que cada un, na faceta que estea realizando, poida ser o mellor que el poida ser. Porque a única competencia que existe é a búsqueda de excelencia de cada un, e esa solo se busca dentro de un mesmo. Entón, agradecervos a todos porque ese espírito non é unha cousa miña, é unha cousa vosa que o transmitides. Ás veces hai algunha persoa que se achega a nós e non ten ese espírito, e eu observo que cando eso pasa, moi pronto xa deixa de estar con nós. Entón, fainos ese favor, porque aquelo de o enemigo que fuxe ponte de plata, pois vemos que nin pintado. Así que grazas por ser como sodes. Feliz Nadal a todos. Que viva a xente do redor. Ahora vou a dicir así: somos nós a xente do redor. A xente do mellor. Outra vez. Bendición, bendicia que tienes aquí. Sí, veña, vamos a facer aquí como se fora a mitra e o mitral. Oh, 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 feliz Nadal! Venga. Bendecide esa portada ou non? Está bendita a portada ou bendecida? Xa está bendecida desde o Polo Norte hasta Ourense. Hasta aí. Da nosa cama, baleira e impoluta, demóstrame unha vez máis que ela non está. Ao chegar a ese lugar no que hai 2 anos deleguei a miña responsabilidade e o meu compromiso de coidala ata o final, ela veme entrar e abre ese precioso sorriso baixo eses ollos que brillan igual que fai 56 anos. Si, ese é o seu corpo, envellecido como o meu, pero segue sendo o seu corpo. Ela non. Ela non está nese corpo. Ella es blanca, muy blanca, como copo de nieve que se pierde en las pequeñas siluetas abstractas del cielo, a donde llega aquella estrella que guía los caminos de cada ser que ama. Desea paz, uno de los lazos de amistad y del amor, iluminando cada uno de nuestros corazones. Ella es la estrella que cada uno tiene dentro de su alma. Ella es el color de las hojas verdes, verde esperanza, color de mar, donde los náufragos navegan para buscar un gran tesoro que brilla con luz propia. Ella es bella, muy bella, con sonrisa y llanto, con recuerdos y nuevas sorpresas. Ella es grande, ella es infinita, ella es dulzura. Como ella no hay ninguna. Ella se viste de rojo, es atrevida, pícara, traviesa, niña grande. Ella es la luz que enciende la llama de la vida. Ella es magia, como un hada de cuentos. Y yo me pregunto, ¿qué haría yo sin ella? Ah, ella es la reina, ella es la Blanca Nieve, la Blanca Blanca. Bien. Todos e a todas, primeiro que todo quero dar gracias por dejarme recitar este poema que hice yo y pues quería darle las gracias a Marina nuevamente por dejarme participar, a mí y a Andrés como siempre. Navidad. O frío abrázame e bica os meus beizos, ese frío do Nadal que pinga a miña nariz, que chega o inverno. O Nadal xa veñe e todo el mundo se alegra. Os sorrisos alegres pasan e os nenos correndo tamén. Os sentimentos achéganse e a carón da miña familia quero estar. Xuntos por sempre, feliz Navidad para todos. Se ninguén lle deixa falar? De que? De que le vale querer ser libre se antes de nacer é escravo xa? Dímelo ti, liberdade, de que lle valen os seus pasos se lle han ensiñar a andar? De que lle valen os seus pés se lle dirán onde pisarán? Dímelo ti, liberdade, de que lle valen os seus dedos se lle mostrarán o que tocarán? De que lle valen as súas mans apenas para saludar? De que? Dímelo ti, liberdade. Agradecer polo ben que nos tratan sempre. Eu sei que nos estamos pasando un pouco co tempo e Marcos está mirando atravesado, así que vamos a ir rápido dándolle as grazas e pedindo disculpas de paso. De todas as maneiras, recordar que seguramente en breve faceremos a do aquel negrito del África tropical. Vale, xa estamos ensaiando. Se alguén se quere apuntar, nos recibimos, eh? Ah, tamén, mira. Hombre, repe. Bueno, pois eso, moitísimas grazas a esta fermosísima casa que é o centro de Pontevella, Marcos Graciñas, sempre por querernos tanto e mimarnos tanto. E xa se nos está preparando a nosa estrela, as dúas estrelas, pero esta chéganos dende Lalín. Armando xa estaba estrelado aquí con nós, eh? Así que veña esa rianxeira entre todos para pechar o acto, amigos. Moitísimas grazas e feliz Nadal a todos. Así rematamos un día máis tras descubrir quen é o autor da fermosísima portada que vai ser o protagonista do noso número 20. De novo fixemos unha festa e rematamos como sempre ca nosa rianxeira. Nesta ocasión tamén nos veu a acompañar aquí o Papá Noel, así que bueno, Papá Noel e toda a maravillosa xente do redor cantando e celebrando a vida, amigos. Feliz Nadal a todos. Masi! Masi! Maravilloso, Masi! Gracias, gracias a todos. Repetimos. A.